O que dicía Foucault é que a arma do poder é a normalización. E as persoas que elixe o poder, e elixas desde a validación e desde o recoñecemento, para que exerzan ese poder, que digan que é o normal. Eu deime conta dunha cousa que fun pensando hai anos. Lembro ser nova e ter aí unha vida social bastante social. E organizar, por exemplo, imos facer unha churrascada. E xuntarnos 20, 25 ou 30 persoas. Quen se anota, hai churrascada, e isto estaba como moi aberto, e quen quería viña, e punto, viña ese día e xa está. Pagaba a súa parte e acabouse. Ainda lembro unha vez, aquí en Carballo, que decidimos que de facer un cocido. E empezamos a dir, quen se anota, e quen ven? Enchemos a lona de Sánchez, que era que facía banquetes así, e facía bodas, máis da metade dun salón onde se facían bodas de máis de 100 persoas. Eu que sei, que podíamos ser? Pois ao mellor éramos cerca de 50 persoas, tranquilamente. E non había máis organización que ímolo facer e vamos quedando. Pois eu levo a miña prima. Como iso se perdiu? Penseino moitas veces. E penseino moito coa idea de ir ao monte. Eu vou moito ao monte, sempre fun ao monte. O meu home tamén é moi aficionado ao monte e íamos ao monte e tamén poñíase un día e veña, vai, tal. Eu xa paro coller o pan, eu levo, sí, e facíase. En algún momento eu participei na organización xa destas saídas ao monte. E daquela había que pedir un permiso, e que nos chegase, e facer un seguro de responsabilidade civil, e un seguro de accidentes por participante, e saber quen viña, claro, por suposto. Sabes, xa non viña que no último momento, ao final trouxen aquí a meu sogro, que... Sí, todo. E isto conecta moito tamén co do consumo de ocio que dicía Fron, non? Pero reproduce o de Foucault, porque dinos o que é normal, sí? E quen sigue todos os pasos está incluída e quen non está excluída. E igual que non son quen de entender como pasamos de que todo fose pois, tan orgánico e espontáneo, e logo afectuoso tamén, a ser algo totalmente programado. Non é como que vai entrando. Pois tampouco son quen de entender cal é a dinámica que te pon fora ou dentro. É que non é unha cousa aí totalmente conspiranoica na que as persoas, pero teño unha lembranza dunha persoa que tamén lle gustaba ir ao monte, supostamente, non sei, aquí vou a idea, eu creo que o que lle gusta é estar encaixada dentro do normal. Preguntarlle eu por unha ruta de sendeirismo, por se a fixera para saber como estaba. Estas rutas PG ou PR, non sei como se chaman, non? Que, ademais, houve unhas partidas económicas hai uns anos e marcáronse e acondicionáronse. O poder díxonos por hundir dentro dos camiños públicos. E preguntarlle, dicir, non, e mandarme unha ligazón. Anótate aquí, que para a semana imos un grupo e daquel que quen ven anótate na ligazón, dá os teus datos, paga para vir con nós, sabes? É como cando non entras nestas dinámicas estás excluída, é como se fosen grupos que se xuntan para entrar nun grupo que é o que organiza todo, e é o ocio case como o traballo. A esta hora e facemos, e estas son as dinámicas, e isto é o que hai que facer. Estás fora
mas non sei ben, pero ti estás fora. Nin tampouco se suben ao teu carro, non? Que igual diste, veña, va, que... Non. Esa exclusión, que é correctiva, sería o que Foucault chamaba a vixianza e control. Esas persoas que deciden que se sucumben, subxúganse a isto, mas non dunha forma na que son conscientes que se subxugan, senón que como isto é o normal, e ademais hai certo sentido de valor en poderme proxectar diante de outras persoas, aí están as persoas. Por iso digo sempre, non? O poder está en todo, e Foucault así non lo diría, non? Todas as persoas participamos dele. Aí está a idea de reproduzo a estrutura desde esa normalización e eu querer ser normal, logo quero que me vexan que as persoas que son normais e de alguna forma eu estou excluindo a revolucionaria esa resistencia pasiva, como podería ser eu, que sí que vexo estas dinámicas e me quero descolgar delas. Sempre estamos facendo algo respecto do poder, que pode ser coller o que é normalizador e unirme aí, e isto só é ser unha masa, ou ser resistencia pasiva e dicir non. Eu o dir ao monte miro moitísimo esta idea de xa houve unhas partidas económicas para crear estas rutas de sendeirismo. Vale. Logo eu vou aí, e iso é espazo público. Eu non vou pedir permiso. Eu non vou pagar un seguro específico. Estou no espazo público, e hai unha sanidade pública, hai uns servizos públicos que eu se vou aí e torzo un pé, é como se eu torzo aquí diante da miña casa, non? Mas como o poder nos fai creer, sí, e ao facérnoslo creer tamén crea un valor nese ocio compartido, que é en realidade un espazo de consumo colectivo, crea un valor, pero ese valor non é gratis. Ese valor sirve ao poder. É que o poder non é só político, é económico. Sí? E por aí estaría o de pedir permiso a este poder político e pasar por caixa co poder económico. E logo estaría a túa resistencia pasiva, que está correcta porque non hai nada ilegal en usar o espazo público para o teu ocio, para divertirte. E aí, que as persoas que consigues compartilo desta maneira orgánica, espontánea e afectuosa, que nace da conexión real cas persoas, pois é unha resistencia pasiva, si que é contracapitalista, no sentido de, mira, eu non vou pasar por caixa para facer o que me dá a gana en espazo público co meu tempo, aquel que o capitalismo me deixa libre para descansar, para volver producir. Iso é resistencia pasiva. Iso é resistirte ao poder. E iso é tamén unha reivindicación dos afectos reais, do tempo compartido como tempo de afecto, de presenza, de coidado, de ser tribo, e non tempo de consumo colectivo. Eu penso moito nisto, e convido a xente a pensar, a ser máis críticas, porque cando non somos críticas con cousas simples que dirá, ai, está patiño, que volta lle dá a todo, mas se non somos quen de ser críticas e acabamos entrando nestas dinámicas da estrutura de poder para, sabes, para ir dar unha volta un día e comer un bocadillo, en cantas cousas non poderemos acabar caendo. E ser... A decisión é esta. Eres cómplice ou eres a resistencia? Pensemos.